a todas e a todos. Imos a dar logo comezo a rolda de prensa de cada venres para dar conta dos acordos de xunta de goberno e porme o vosso dispor para calquera pregunta ou cuestión que teñades sobre os mesmos ou outras cuestións de ámbito local, nacional e internacional. Os primeiros puntos do orde do día teñen que ver con licencias, non? Tanto para unha reforma de vivenda nun edificio situado na Rúa do Hórreo como unha licencia para a instalación dun ascensor en Ramón Cabanillas, tamén para obras de reforma nunha vivenda unifamiliar na Rúa Muíña, para a rehabilitación de vivenda unifamiliar na Rúa Fernando Casas. Esas serían, en principio, as licencias concedidas no día de hoxe. Hai tamén, no punto 6, a aprobación do plan de xestión da cea histórica, que creo que acaba de comparecer Jorge para darvos conta do mesmo. Hai dous inicio de trámites para proceder á recepción de obras xa executadas no Concello. No primeiro caso, a rexeneración do pavimento da calzada da vía de servicio este na avenida Cruceiro da Coruña e, por outra parte, o que foi a actuación da rexeneración do pavimento da calzada e actuacións de accesibilidade nos accesos ao Palacio de Congresos e exposicións de Galicia. Do punto 9 ao punto 56 son todos exencións e beneficios fiscais das diferentes ordenanzas que temos no Concello. Hai tamén, no punto 57, unha denegación por non cumprir cos requisitos dunha solicitude de bonificación e a aprobación dunha exención no imposto sobre bens inmobles, en este caso o Orzobispado. Hai tamén no 59 o que son, 59, 60, 61, o que son rexitamentos de recursos de reposicións contra acordos de xunta de goberno de bonificacións diferentes que se rexeitan, en principio, dado que se entende que non há lugar a reclamación. Hai unha estimación parcial no punto 62, unha reclamación destas características respecto ás porcentaxes de bonificaciones que se veñen aprobando nas xuntas de goberno de maneira sistemática. Hai unha devolución de finanza dun contrato de servicio de mantemento do que os sistemas de control de tráfico e hai unha proposta da área de Concha relativa a aprobar de xeito inicial o procedimento e bases de convocatoria para a concesión de axudas individuais para o uso do servicio de taxi como medio alternativo para as persoas con dificultade de mobilidade ou que presentan limitacións para o uso do transporte colectivo. É unha partida de 15.000 euros, comparecerá Concha non só para darlle difusión, senón tamén en base ao acordo plenario do último pleno no cal se solicitaba unha maior difusión destas axudas para que pudera chegar a todos os colectivos que poidan facer uso do mesmo, que poidan necesitar este tipo de liña de axudas. Hai tamén unha resolución de incidencias de bolsas de comedor e actividades extraescolares aprobada en xunta de goberno, que son cuestiones formais de reclamación sobre as bolsas, sobre as características ou de devoluciones por días que non se acude a comedor, etc. Hai tamén unha solicitude aprobada hoxe en xunta de goberno dunha subvención para financiar os servicios sociais comunitarios básicos, o que se solicite o 52% de custo do Departamento de Servicios Sociais, fundamentalmente xustificado en base ao persoal, o sea, estáse a facer a xunta unha solicitude de 1.524.000 euros. Hai un cambio de designación do director do contrato dunha das obras que está a piques de iniciar a execución, que é a coberta da pista polideportiva de Verdía, no Plan Único de Concellos do ano 2018. Hai unha proposta de Noa Morales relativa ao que é a regulación do campo de fútbol en Verónica Boquete de San Lázaro e o campo de adestramento de San Lázaro 2 para a organización do torneo de seleccións de élite sub-19 de fútbol feminino que xa presentou en rolda de prensa. Hai 3 recoñecementos extrajudiciais de crédito para pagar uns traballos de rozas, para pagar o contrato de alarmas dos locais municipais e tamén para pagar a Escola Municipal de Música e un recoñecemento de obrigas tamén para abonar o gasoil dos vehículos do Parque Móvil Municipal. Hai unha proposta da área de Xanduro relativa ao que foi a denuncia e querela de Fiscalía trasladada aos xulgados de instrucción número 1 e número 3, na que se acordouse cos informes xurídicos e
e despois das pertinentes consultas ca propia plataforma de afectados de Miramontes, pois que o Concello se persone en ambos os dos xulgados para participar activamente en defensa dos intereses públicos dos colectivos veciñais e do propio Concello en ambas denuncias, e tamén como mostra de apoio os traballos feitos por Fiscalía e a denuncia e querela elevadas aos xulgados de instrucción número 1 e número 3. Sabedes que no seu momento o Concello xa participou na propia denuncia que se fixo diante de Fiscalía, onde se estaban a por en coñecemento do fiscal determinadas irregularidades na explotación do que era a canteira de Miramontes, tanto en ambos os dous sentidos, no que ten que ver ca parte de Tecnosolos, como no que ten que ver ca parte de Berquedoiro. O Concello participou nesa denuncia no seu momento en Fiscalía, aportando toda a información do expediente municipal, tanto no que tiña que ver fundamentalmente con expedientes abertos no Concello, con requerimentos feitos ás autoridades competentes no acceso á propia canteira pola rede viaria, como tamén en todos os requerimentos feitos á Xunta de Galicia, aportando tamén analíticas e determinadas actuacións que se teñen feito ao longo destes últimos meses, e non entendíamos lóxico e coherente ahora facer un seguimento da denuncia elevada pola Fiscalía aos xulgados de instrucción número 1 e 3, e é por eso que hoxe adoptamos este acordo en Xunta de Goberno. Hai tamén unha proposta de área de Manolo Dios relativa a solicitar, en este caso, unha subvención para o cofinanciamento do plan concertado no que ten que ver cas escolas infantis municipais por ano 2019. Solicítase o 50% do custo, 394.726 euros. Hai unha convalidación dunha solicitude que xa está en marcha e que era necesario convalidar en Xunta de Goberno e que ten que ver cun programa de financiamento europeo, é unha cuestión formal, URBA 3, para o desenvolvemento da segunda fase do proxecto Tropa Verde, que xa no seu momento foi presentado. Hai tamén unha proposta marco de alcaldía relativa a aprobar un convenio de colaboración entre o Concello e a Universidade para realizar exposicións e actividades sobre discursos, imaxes e prácticas culturais de visitantes e habitantes de Santiago ao amparo do artigo 83 da Lei 6/2011, un convenio fundamentalmente para amparar e permitir a exposición de traballos feitos respecto a determinadas dinámicas da cidade por departamentos da propia universidade que nos interesa difundir. Hai tamén unha proposta relativa a aprobar un convenio de colaboración entre o Concello e Decathlon para as actividades de formación en materia de seguridade viaria. Sabedes que se fan no mercado de Amio, que xa temos asistido outros anos, que pasan toda a comunidade escolar por ali, e o convenio non ten intercambio monetario, únicamente a colaboración con material, bicicletas e outro tipo de cuestións para poder viabilizar as xornadas de sensibilización e formación en materia de seguridade viaria. Hai a aprobación dun texto de convenio nominativo para este 2019 que a Asociación Correlingua por 2.500 euros. Tamén a aprobación da convocatoria de concesión dunhas liñas impulsadas por Comercio de 20 cheques de consultoría, que serían 10 para a adecuación de locais comerciais, para o condicionamento de locais comerciais e 10 para asesoramento en comunicación comercial, lanzado polo Departamento de Marta Lois, cun custo de 20.000 euros na súa totalidade. Dase conta da asignatura do convenio deste ano entre o Concello e o Futsal por 65.000 euros. Hai tamén, fundamentalmente, este punto 79, que resulta bastante incomprensible dada a súa redacción, ten que ver fundamentalmente dentro do proceso impulsado pola área de Xanduro, de Descarboniza, que non é pouco, dunha serie de movimento de partidas dentro do programa que non afectan ao fondo nin a finalidade do mesmo, pero que, de alguma maneira, erotizou moito a quen redactou o punto en cuestión. Non é Inés, isto é en secretaría, isto é área de asesoría xurídica, que hai veces nos pon unha redacción que nos xeran unhas expectativas que logo cando che dan explicación dis, vale. Son anécdotas. Non son un movimento de partidas, parecía aquí, non sei, o limiar do Quijote. Hai tamén unha acción de contas
da Concelleira Delegada de Igualdade do fallo do Premio de Ensaio e Creación Audiovisuais Xoana Torres na edición 2018, na que o xurado decidiu deixalo deserto, non porque non houbera concurrencia, senón porque entendían que as obras presentadas non reunían os requisitos de calidade merecentes do Premio de Ensaio e Creación adicada a Xoana Torres. E, bueno, ven sendo algo habitual moitas veces a hora de preservar a calidade e o efecto chamada dos premios. Logo hai tamén unha corrección dun erro no que era unha das cifras vencelladas á programación do programa FIC Rural, de solicitud unha subvención á Diputación Provincial para desenvolver un programa vencellado ao mundo rural que vai a ser cofinanciado ca Diputación. Hai logo unha dación de contas dunha boa noticia que foi a resolución do TER de Galicia, o Tribunal Administrativo, que anulou unha reclamación que Facenda lle facía ao Concello, no que ven sendo a relación que o Concello ten contra a Lusa. O Concello e Tralusa no momento de facturar, Facenda entendía que o Concello tiña que contemplar o 10% do IVA, defendeuse dentro dos servicios xurídicos que non era así, e o TER lle dá razón aos servicios xurídicos anulando as liquidacións en concepto do Servicio de Transporte Colectivo Urbano de Viaxeiros do período 2011-2016. Non é unha broma, son millóns de euros cada ano que se facturan. O que reclamaba Facenda era un 10%, co cal unha boa noticia que vai a provocar que non haxa un impacto importante nas arcas municipais. E logo, en urxencias, temos 3 puntos vencellados ás hortas, das cales dará conta Xanduro, porque se lanza a nova concesión de uso das hortas que visitamos hai un par de semanas en Santa Marta, que eran 38 hortas, e renóvanse as solicitudes de concesión do uso das hortas municipais de Belvís de Arriba e tamén de Almáciga, Caramoniña e Brañas do Sar, conxuntamente co estado das obras na zona de hortas aquí ao carón do Pazo Rasoio. Supoño que comparecerá para lanzar o proceso e darlle publicidade. E logo ven tamén unha adxudicación dunha obra que está vencellada ao post-2017 e que unha obra de mellora do firme nas parroquias do rural, da zona norte, de Verdía, Grixoa, Peregrina, Sabugueira e Barciela, que tivo un tipo de adxudicación de 173.000 euros e para realizar asfaltados en riego, e que supoñemos que, unha vez que se asina o contrato, que son 15 días, ao longo do mes de abril executaránse estas obras vencelladas ao poso. E creo que isto é todo. Así que calquera aclaración das mesmas, se tedes algunha dúbida, empezamos por aí, senón asuntos locais, nacionais e internacionais. El punto, perdón, el de urgencias, el 2 y el 3. Sí. Entiendo que es la renovación de las de Belvís y abajo renovación de las 3, Almáciga, Caramoniña, tamén, sí. Pon outra vez Belvís. Pois é un error, eu no punto non o teño así. Teño no punto 2 Belvís, a renovación de 31 parcelas, e logo tamén o proceso de renovación das concesións de Almáciga, Caramoniña e Brañas de Sar, que son 107 parcelas. 107 parcelas. Sobre o verquedoiro, non sei se comezaron xa os traballos do estudo olfatométrico que se ia poner en marcha, para añadir máis documentación a todo isto. Nos vimos impulsando traballos un pouco de acompañamento, que son as demandas veciñais, e constame que está contratado, e se non se instalaron os elementos para a realización do estudo olfatométrico esta semana, farase para a seguinte. Na verdade que non fixen a pregunta porque na última xuntada que tivemos ca plataforma o que informou Xanduro que xa estaba contratada a empresa para a realización, así tamén como contratada tamén unha realización tamén de análise de fontes e de cauces fluviais que se ven facendo tamén de maneira sistemática dentro do Concello para medir o impacto da explotación. Non teño en estes momentos información. Se non está en estes momentos instalado, porque estaban falando cos particulares e mirando o sitio, estará para a semana que ven. Alguna cuestión? Sí.
58 sobre exención de impostos ao arzobispado, non sei se ten a man algún dato. Non, en este caso supoño que sean os inmobles que están regulados por lei, vencellados ao arzobispado, pero podemos cho preguntar e dámoschos, non? Así aparece, non sei se queredes logo, ainda que temos que regueifar, pois ao mellor aquí nos expedientes que teño na carpeta figura a relación dos locais e logo chos pasamos, se queres, Patricia. Máis cousas sobre el tema Xunta de Goberno, alguna pregunta máis? A unha, a dúas, as tres, non? Bueno, pasamos a outro asunto. Vale, sobre as listas, ainda que vostede xa fixo unha primeira valoración, en todo caso, vostede presentou unha primeira proposta que logo foi modificada sustancialmente. Está tan contento coa primeira proposta coa definitiva? Hai uns minutos o concelleiro Jorge Duarte dicía que estaba moi contento co resultado final, non, das votacións e con como quedou configurado. Sí, a valoración non varía, aínda que pasen os días, non? É dicir, un fai unha aposta sendo consciente do procedimento e non facéndose trampas ao solitario. Entón, en ese sentido, cando se diseña un modelo de primarias abertas na que sabes que lle vas a dar a posibilidade aos veciños e veciñas de facer a súa aposta e emitir un voto sin cartas marcadas, pois o faz sendo consciente de que a túa proposta é unha proposta inicial e que a túa proposta definitiva é a que eles decidan. E iso é, se eu quixera practicar o nanismo, que é dicir, facer a proposta inicial e a definitiva, pois non iríamos a un proceso de primarias abertas, non? Pero nos seguimos a defender este modelo porque entendemos que un modelo de participación democrática e que é alternativo, evidentemente, ao resto das forzas políticas. Eu sei que é máis fácil lanzar unha lista como fixo o PSOE, que chavalen 70 militantes, ou xa nin sometela a consideración como fai o PP, ou nunha asamblea local do BNG, pero que nós estamos dicindo que hai que intentar facer as cousas de outra maneira. O alcalde da Coruña tamén presentou lista pechada, se non me equivoco. Por que non optou vostede por esa vía? Porque eu creo que cada proceso cidadán funciona con autonomía, non facemos cuestións miméticas e cada quen analiza a situación dependendo dos debates que dá. Nos traballamos no espazo de Compostela Aberta, por unha maioría prácticamente unánime apostouse por manter o modelo de 2015 cunha serie de correccións e eu creo que acertamos. Que entorpento unhas relacións internas dentro das persoas que conforman a coordinadora e que a base social de Compostela Aberta? Bueno, eu creo que a democracia ten riscos e supoño que logo nas cuestións personais de cada quen os que saen máis reforzados sentiránse máis satisfeitos e outra xente acatará o resultado e tirará para diante, pero cando un se somete ao proceso democrático tense que someter nesas condicións, non? É certo que non existe o mecanismo perfecto. É dicir, e todo mecanismo que optes en un proceso democrático ten pros e contras. Para nós é importante, de alguna maneira, vencellar a 800 persoas o proceso de escolla de lista, incluso unha participación como a que houve de máis de 550 persoas. Nos parece importante de cara tamén a facer copartícipes da xente do que é a lista ca que vamos a ir as municipais. Entón, ese é o modelo que optamos. É un modelo, eu creo que valente, un modelo participado, que ten máis riscos, pero que para aburrirnos xa están outros e para aburrirnos nós preferíamos quedarnos na casa. Di vostede que os que non saíron reforzados tirarán para adiante, iso significa que as persoas que non saíron reforzadas nas primarias non están tan satisfeitas? Non, estou facendo unha valoración subjetiva, non? A ver, eu fixen hai uns días, volvo a facela agora. É dicir, eu entendo que o proceso foi un proceso do cal nos dotamos por unanimidade, práctica unanimidade, e que todos éramos conscientes de que proceso nos dotábamos, e eu o primeiro. Entón, en ese sentido, fago unha valoración porque supoño que haberá xente que pode gustarlle máis ou menos, pero en xeral a aposta é de que se cohesiona o grupo, de que se lanza unha mensaxe de continuidade do grupo municipal para completar o traballo, e nos aí, evidentemente, eu creo que é o importante, non? E eu creo que hai que facer de calquer situación unha situación de fortaleza, sobre todo cando hai a participación de centos de persoas, e iso é co que me quedo nestes momentos.
Non hai casuísticas individuales nin persoales. Nin había pretensión pola miña banda de pensar que unha lista que iba a ser listas abertas iba a ter un seguimento, porque, é dicir, a participación da xente ten que ter unha utilidade. A xente, para dicir amén, non a chames a participar. Se crees na participación, tes que empoderar a xente para que esta decida. E os que fan mecanismos de participación en ese sentido, no que xa se sabe o resultado final, pois no fondo ten aquel de ornamento. Nos apostamos verdadeiramente porque a xente participara en aberto e foi o mecanismo que nos dotamos. Entón, temos que ser conscientes deso. Ainda sendo conscientes de que se pode modificar esa lista, enténdese que a súa proposta inicial era que vostede consideraba axeitada de cara ao apoio cidadán. Cree que esta lista... Non, a miña proposta inicial era a proposta que consideraba axeitada para iniciar o proceso. Vale. Considera que coa lista definitiva o respaldo cidadán será o mesmo que podería ter a outra? Eu espero que sexa maior, porque para eso vencellamos a 500 persoas. Non estamos aquí para practicar sadomasoquismo. E respecto a veciñas de varias citas electorais, respecto á ruptura que hai en Marea, non sei se considera que iso pode ser perxudicial de cara aos resultados nas xerais e se eses resultados poderían condicionar tamén os resultados nas municipais. Pois verémoslo en maio. Todavía non comprei a bola de cristal. Eu defendo que as dinámicas locais, por experiencia previa, non están vencelladas a dinámicas de outro tipo e que a xente xa non actúa exercendo o seu voto como actuamos os xiareiros ou as xiareiras dos equipos de fútbol. É dicir, a xente fai un uso utilitario do seu voto, é un voto cambiante e cambia tamén dependendo dos ámbitos. Non porque o crea, senón porque o comprobei ao longo destes anos. Dito isto, vivimos nun momento especial. É certo que hai unhas xerais moi pegadas a unhas municipais. É certo que algúns temos máis tempo que outros para preparar as locais, que estamos máis centrados nas locais e, ao final, en maio sairemos todos de dúbida do que poida pasar. Eu creo que nós temos un potencial en Santiago porque dentro do Espacio Unidade Popular presentamos unha candidatura única, potente e comprometida ca cidade e creo que iso é a maneira de testar se verdadeiramente iso pois é a fórmula para poder seguir a liderar unha nova etapa na cidade que comezou hai 4 anos. Esa é a nosa aposta. Un moi bo resultado de Pedro Sánchez nas xerais influye a Bugallo a ser a lista máis votada en Compostela. Eu creo que os efectos contaxio testaránse unha vez que aconteza a maio. Eu teño as miñas dúbidas. É dicir, eu a Pepe, con todo o meu respeto, e o coñezo dende hai anos, vexo un perfil máis análogo a outros sectores do Partido Socialista que non están na órbita Pedro Sánchez, non? É dicir, bueno, pero Alfonso Guerra non é o mesmo que Pedro Sánchez. E Felipe González tampouco. E cando ti personalmente, máis alá da experiencia no local, te has feito a túa aposta por Méndez Romeu, por Susana Díaz ou por Xaquín Leiceaga e non por Pedro Sánchez ni por Gonzalo Caballero, pois eu creo que eso tamén o identifica a xente cando levas defendido outros perfiles para o Partido Socialista. É lexítimo as sensibilidades nos partidos e eu sí que creo, sin ser pesorativo, que Bugallo está máis cómodo en ese espazo representado por con todo o meu respeto, pola Liga de Veteranos do Partido Socialista. Pero, como non son pitoniso, pois xa se verá en maio. Sobre o tema das cámaras de seguridade, quería preguntarle, CECA estaba previsto que empezasen a, non sei se gravar ou para estes días se hai algunha novidade, e tamén mencionaba vostede a Bugallo, falou precisamente das cámaras de seguridade, criticou que tuvera que ser a Consellería de Cultura a que tomase mans no asunto polo desleixo do Concello de Santiago neste tema. Son dúas preguntas distintas. Sobre o primeiro non che podo dar unha resposta, o mesmo que o control olfatométrico de Miramontes. Sei que as melloras de software e de grabación están activadas dende novembro e que teñen que cumplir unha serie de requisitos escrupulosos tanto da Lei de Protección de Datos como de autorizaciones e sei que estaba todo a piques de comenzar, non sei o momento exacto. Sobre o primeiro tamén completando, eu creo que na cidade deuse un debate interesado impulsado pola Xunta cun sesgo partidario intentando abrir un marco que non existe e o pudimos comprobar o pasado fin de semana en ninguna cidade patrimonio da humanidade
conxunto do Estado, e de repente abriuse unha serie de consideracións que eu creo que estaban absolutamente descontextualizadas, e me explico. Se Santiago é unha das dúas cidades Patrimonio da Humanidade do conxunto do Estado, onde hai 15 cidades que ten un sistema de videovixiancia, e que Santiago é a cidade que maior rede de sistema de videovixiancia ten, pois o debate de máis videovixiancia, máis cámaras, é un debate, canto menos, sorprendente, e un marco de debate sorprendente. Nos mantivemos no que estábamos traballando. Hai unha rede extensa, melloremos software, melloremos grabacións puntuais, e neso estábamos traballando xa dende hai meses. Respecto ao segundo, é que eu creo que se acercan uns meses nos que o falar non ten cancelas, pero que o sistema de videovixiancia é un sistema herdado da época de Pepe Bugallo, como moitas outras cousas, non? Entón, poderíamos facernos as preguntas de por que non era diferente, por que non tiña melloras, por que non gravaba determinadas cuestiones. El solo as pode respostar. Pero como aquí Agustín Hernández exercita permanentemente a tabula rasa nas súas denuncias e non se mira a si mesmo, e vexo que eso de contagioso e tamén lle pasa o mesmo a Pepe Bugallo, pois non sei, que conteste el. Nos estamos fora dos debates. Eu vexo a Pepe Bugallo e o conecto co de antes moi interesado en comprar permanentemente o marco discursivo do Partido Popular, e o lamento moito, porque creo que se verdadeiramente fora da estirpe dos de Pedro Sánchez non estaría permanentemente comprando o marco discursivo do Partido Popular. En relación con el tema de las cámaras, en los años 80 o 90, había surgido el movimiento por los derechos civiles que presentó denuncias y hubo que retirar las grabaciones, dejar de grabar. ¿Qué posibilidades hay de que ahora no vuelva a ocurrir? No sé si ha habido algún cambio en la normativa. Pois preguntádeslo a eles, porque, entre outras cousas, a última sorpresa é que parece ser que o movimento que está dentro de Compostela Aberta, cousa que non é así. O sea, eu pido a xente que se informe un pouco antes de publicar determinadas cuestiones. E non quero sinalar a ninguén. Pero, como dentro de pouco vamos a ter dentro de Compostela Aberta, non sei, pois o movimento ridiculista, e non ten nada que ver con isto, outros movimentos, non é así. É dicir, había un movimento polos dereitos civis que fixo unha serie de accións, non? Nos, xa no pleno, no seu momento, rexeitamos unha iniciativa do Partido Popular rexeitando o aumento da rede, non? E o único que fixemos foi mellorar softwares e cumplir ca normativa legal. É dicir, eu creo que Santiago non se pode convertir nunha cidade do Gran Irmán. As grabacións teñen que estar fixadas en zona patrimonial sin que afecten directamente a vida dos veciños, e aí eu confío no traballo técnico, non? Respecto ao outro, bueno, non sei, eu creo que a xente que faga o que considere que ten que facer. Nos estamos defendendo a rede existente e a mellora da rede, porque, bueno, entendemos que é justificada, non de agora, porque hai acordos de Xunta de Goberno de outubro, de novembro do ano pasado, sino respecto a determinadas actuacións que aconteceu. Creo que mantemos aquí unha posición de equilibrio entre todas as partes, entre as que fan demagoxia pedindo máis e creo que aí estamos intentando ser serios. En octubre o noviembre que se hizo la aprobación en... Co tema de sistema de mellora de software, mellora de grabación e todo. Sí. Dimos conta aquí, en Xunta de Goberno. Sobre o tema do xulgado do social, hai alguna constancia para Santiago? O Concello ten alguna constancia de que estea xa... Temos a notificación a chamada do delegado do Goberno, o señor Losada. A min, se o delegado do Goberno me fai constar que iso vai ser así, non teño por que poñelo en dúbida. Se non fora así, pois alguén teria que dar explicacións, pero non vou a poñelo en dúbida. Alguna cuestión máis? Non? Regueifamos logo.